Cando me viu alguna vez por aí xa os amigos. Ningún adestrador galego ten tanta experiencia en primeira división. O 70 foi a súa década. Triunfou no norte, subindo o Sporting e apadriñando a Quini. No Zaragoza construiu un conxunto pro recordo onde o gol era paraguayo. No sur regateou a presión do derbi sevillano ata o punto de pasar do Sevillo Betis sen equipo polo medio. Esa trayectoria depositouno nunha praza tan eléctrica como era o Atlético de Madrid. O seu Celta chamouno cando era un equipo ascensor. Pechou a vida laboral no Ourense, onde comezou de xogador. Naquela Ourensana sorprendeu un gran cabeceador nacido Luis Cid, alcumado Carriega, inventor andando tempo dunha linguaxe de comunicación sonora. Carriega, o adestrador que renunciou o protagonismo. Con 397 partidos, o noso protagonista é o técnico galego con máis partidos na primeira división. Nos 16 anos que estivo na elite, os seus equipos caracterizáronse sempre, sobre todo, polo bo fútbol. Comezando polo Sporting, o que ascendeu a primeira, conseguiu mantelo na categoría e, ademais, fixo debutar a unha gloria como Enrique Castro Quini. Logo no Zaragoza, o que fixo subcampeón de Liga e subcampeón de Copa. Conseguiu sobrevivir á guerra Sevilla-Betis, primeiro como adestrador do Sevilla e posteriormente pasando o Betis consecutivamente. As súas boas temporadas no Betis levárono ata o Atlético de Madrid e do Atlético de Madrid pois durou pouco porque era un club caótico. Ali estaba Alfonso Cabeza e ano e medio despois volveu ao Betis, onde disputou o seu último encontro na primeira división. Os seus veciños de Allariz, para recoñecerlle, pois deronlle o seu nome a esta cidade deportiva na que estamos facendo esta entrevista e estamos a falar de Luis Cid Pérez, máis coñecido por Carriega. Luis, moi boas tardes e antes de nada, por que o alcume de Carriega? Bueno, boas tardes, moi agradecido de estar por aquí. Isto foi consecuencia de que cando eu empezaba de xogador de fútbol aquí no Allariz, con meus 16, 17 niños, pois xogábamos partidos entre villas da provincia, Maceda, Ginzo, Verín, Celanova, era os regros, non había competición, non había partidos amistosos. E había en Xinzo un xogador que se chamaba Carriega, que xogaba moito ben. E de vez en cando traían o Allariz para reforzarnos o equipo noso, cando o Xinzo non entraba na competición. Entonces dicían que me parecía él xogando, que me parecía él, empezaron a chamar Carreguita, e me quedou o nombre de Carrega. Pero foi por consecuencia dun xogador que xogaba no Xinzo de Limia. E cando ve xogar estes rapaces nestas magníficas instalacións que temos ás nosas costas, pensa o que podería chegar a ter sido vostede si contara con unhas instalacións deste tipo? Porque me imagino que os seus inicios, sobre todo nos salesianos de Allariz, sería totalmente diferente. Sí, exactamente, e logo ali ao lado onde está hoxe as Pestinas, había un campo, era o campo de fútbol onde eu empecé a xogar ali tamén, pero era un campo que non tiña grandes cosas. Pero claro, hoxe teño máis facilidades e realmente estou moi satisfeito de ver que se está traballando ben ca xuventud e que aquí están facendo unha labor estupenda que me gusta moito, ademais. Bueno, vostede comeza a xogar nos salesianos de Allariz. Sí, nos salesianos, que era onde estudiaba. E dali pasa ou dá un gran salto a Ourensana, que estaba... No, o Allariz. Sí, bueno, pero dali dos salesianos de Allariz, o Allariz, e do Allariz a Ourensana, incluso chega a facer, se mal non me lembro, unha pequena proba no Valladolid. Sí, exactamente, con Don Elenio de entrenador, sí, porque daquela estaba de xogador en Valladolid un tal de Berín, Abelino Chávez.
Avelino Chávez, que despois apareceu no Zaragoza e aí se quedou, vive estupendamente en Zaragoza, estuvo como secretario técnico, como xogador, despois como secretario técnico, e creo que sigue ligado ao Rosa. Bueno, pues foi así a base de eso, de que estuve en eso. Fui a Zaragoza por mediación de esto de Avelino Chávez, non sei como era. Despois, como dicíamos, chega a Orensana que estaba na segunda división. Exactamente, entonces estaba na segunda división, pero antes de ir a Orensana, Chávez, que estaba xogando no Valladolid, chamoume para ir a probar a Valladolid. Estaba probando a Valladolid, claro, se armou a Mari Morena en Orense cando se enterou por a prensa de que eu iba a probar por Valladolid e probaba a Orensana daquela. Entonces pues hubo un pouco máis de fonte total que no Valladolid non quedei porque era moi jovenciño daquela e tiña que estar ali, entonces decidí, pues vime para aquí. Entón foi cando Orense efectivamente se acordaron de mí e firmei por Orense. En Orensana estaba tamén unha bella lenda como Cuqui Bianzobas de adestrador. Exactamente, Cuqui Bianzobas, que fora un gran medio centro do Deportivo da Coruña. Sí, señor, Cuqui Bianzobas, o primeiro entrenador que tuve, sí, señor. E como era a carreira como xogador? Bueno, pues daquela era parecía, vamos, creo que traballaba moito, que corría moito, porque empezaba a xogar de extremo, pero despois andaba polo centro do campo. Entón era un hombre de sube baixa, de hombre de que igual estaba delantero que estaba no centro do campo. Na defensa non me gustaba ir, eso por supuesto, pero do centro do campo para arriba sempre gustaba o traballo. Entón era recuperar balotas no centro do campo, leválas arriba, buscar forma de poder entrar na área para marcar goles, que era a intención miña. Ademais, confese que ademais, unha das súas características era o seu magnífico remate de cabeza. Remate de cabeza, exactamente. O remate de cabeza, como valoraron moito por aí adiante, efectivamente tengo fotografías de remates de cabeza impresionantes, que xo vexo xugadas no fútbol actual, arriba, en primeira división, na televisión, vexo formas de xugar que non me agradan porque os delanteros non teñen gran oportunidade de rematar de cabeza, como tiñamos antes. Pero, en fin, E incluso tivera un recoñecemento por parte da prensa catalana. Sí, da prensa catalana me puxeran como un gran rematador de cabeza e como segundo entrenador de cabeza de España. Primeiro estaba Cosis, aquel do Barcelona, húngaro aquel, e despois dicían que era o segundo mellor rematador de cabeza. Estando os últimos anos meus de fútbol que os fixen en Cartagena, en segunda división, pues a verdade é que me hinchaba de marcar goles, pues non había que me parar. Pero eu non era dos que estaban ali na área esperando os centros, non ia esperando o centro dos córneres, senón que viña desde atrás, desde fora da área, en velocidade, de forma que, eso foi o que lle enseñei aos meus xogadores cando eu era entrenador. De forma que cando salía eu en carrera, se sacaban o centro, sacaban o córner, pues salía en carrera, como collera aquela pelota, Dios mío, eran obuses que entraban na portería, eran obuses, eran tiros, pero nunca estaba esperando que viñera a pelota a min e despois poder rematar, eso non me valía. E eso foi que eu coloquei sempre os grandes rematadores de cabeza, como foi Quini, algún máis que tuve xa, Hugo Sánchez en Londeles tamén, cando veo Atlético de Madrid, outro que tuvera no Zaragoza que era sudamericano, bueno, non me acordo, que habían traballado moito con eles e fixeronse grandes rematadores de cabeza. Antes de chegar ao Cartaxena, do que está a falar, logo falaremos máis en profundidade, vai primeiro ao Racing de Ferrol, daqui da Orensana, sí. Un equipo, o Racing de Ferrol, que daquela tiña moitas aspiracións, porque o ano que vostede chega, ese ano anterior, quedase ás portas do ascenso a primeira división. E vostede chegaba para reforzar e tratar de novo ese ascenso a primeira división. Sí, efectivamente, para eso. Había un delantero tal Gavino, era el vasco tamén, que te remataba de cabeza tamén fenomenal. Eu me entendía moi ben con él, éramos un hombre que marcábamos moitos goles. Eran delanteros que nos gustaba marcar goles. No Racing está 2 temporadas, logo marcha ao Oviedo. Despois foi traspasado ao Oviedo, ao Real Oviedo. En Oviedo pues encontrei un equipo de gran categoría, daquela Oviedo era un equipo de real categoría, e ali pues, tamén entrei estupendamente ben, pero ali xogaba como extremo dereito. Despois fui xogando xa de interior, delantero centro, pero ao principio explotaronme como extremo dereito. Estuve ali encantado, estuve ali creo que 3 ou 4 temporadas. En a súa última temporada no Oviedo quedanse ás portas do ascenso, valía o seu empate na última xornada. Sí, efectivamente. En Murcia adiántanse en Murcia nesa fase de ascenso cun gol seu, o equipo acaba perdendo por 4-1 e acaba ascendendo ao Zaragoza. Sí. Digamos que
o seu punto negro na súa carreira como xogador é non ter ascendido a primeira división. Exactamente, agora estou recordando porque son cosas xa moi antiguas e moitas cosas que non podo recordar, mas a memoria me falla un pouco xa, pero realmente sí, quero recordar que a vez foi un disgusto grande que non servira para ascender aquel gol que se marcara, sí. E logo do Oviedo, pois marcha ao Burgos, onde ten... Do Oviedo Burgos, sí, porque entrou don Antonio Molinos, que é o entrenador, pois se marchara de ali do Oviedo, se marchara para Burgos. Entón, me quería levar, me levou, me convenceu, e levou hasta Burgos, e fui hasta Burgos, e aí estuve con Burgos con él. E logo depois marchei para Cartagena con él tamén. Onde acaba a súa carreira como xogador, pero empeza outra, que é como adestrador. Estando ali en Cartagena, que botei creo que 4 anos en Cartagena, pois nesa época fixen o título, as cosas de entrenador fui a Madrid, a exámenes, e ali me declararon, pois en fin, me dieron aptitud, entón xa me quedei xa en plan. Cando empeza a ver o fútbol xa como adestrador? Bueno, en Cartagena, foi en Cartagena. Sí, pero cando vostede empeza a pensar, bueno, o meu é ser adestrador? Sí, pois empecé a pensar cando foi así, me caía cousa ben, eu comprendín as cosas que ser entrenador non é mando e ordeno, que para ser entrenador sempre tuve esas cualidades de ser amigo, de ser compañeiro, de ser padre, de ser jefe, eso sí, pero non se pode olvidar, non pode un entrenador ser un hombre, dar uns bocinazos, enfadarse, non, hai que saber tratar, e saber a cosa psicológica é moi importante. Eu creo que, vamos, pronunciaron e me contaron moitas veces que era unha das cualidades que tiña, que sabía tratar a xente, sabía sacarlle partido aos xogadores, por suposto, sabía analizalos e sabía darle cada un o seu que merecía yo que podía facer. Un Cartaxena que lle dá a posibilidade de ser adestrador en segunda división. Sí. Do Cartaxena, pois posteriormente marcha ao Terrassa. Está no Terrassa, está no Europa. No Terrassa vai ser Europa. O Langreo. Depois viñen o Langreo, sí. O Langreo servelle de trampolín para o inicio fulgurante da súa carreira. Sí, dali foi cando marchei por o Sporting de Gijón, e dali xa empezou a cousa para dentro. Chega ao Sporting de Xixón, e que se atopa? Pois ali encontrei un equipo, en fin, con veteranos, e ao mesmo tempo, pois, un equipo que facía falta remozar un poquinho, e empezamos a escoller xente xoven, e foi cando se apareceu Castro, porteiro, depois veu Quini, os seus 19 anos, Quini tamén, estaba un tal Choruca que estaba cedido no Avilés, veo Toxino Palé, un tal José Manuel que foi ao Real Madrid, traspasado, José Manuel que xogaba de medio, non sei, un defensa tamén, non me acordo como se chamaba, non recuerdo. Bueno, en fin, que saquei varios chavales destes xóvenes e que empezamos a facer un equipo que daba gloria, que chamou a atención en toda España na época aquela do ascenso, porque goleábamos e íbamos por todos lados. Un resumen daquela temporada sensacional, vamos, con unha cantidad de puntos, goleamos, entón díamos goleamos, metíamos un fútbol de contragolpe que foi onde eu me fixen, en fin, feliz con ese fútbol de contragolpe, basado nos pseudónimos que teño, que dicía que ataco para defender, é a mentalidade misma que lle inculcaba aos xogadores, atacamos para defender e defendemos para atacar. Claro, quedaban pensando, sí, es que tenemos que pensar que cuando estamos defendiendo, estamos preparando el contragolpe, pensando en que en cuanto cojamos la pelota, se la quemo al contrario aquí en la defensa, allí adelante nos está esperando fulanito, y cuando los delanteros están con la pelota allí adelante, estamos pensando que debemos pensar en la defensa, no perder la pelota, tirar como sea, donde sea, luchar para que no molesten a nuestros defensas. Esa era la mentalidad. Entonces trabajaba un equipo, todos la misma cosa, y era un fútbol de contragolpe que teníamos. Pois ese equipo da temporada 69-70 que consegue o ascenso do Sporting á primeira división, acaba con 77 goles a favor, estaba comentando, 32 en contra, 23 victorias, e con Quini, que estaba a debutar prácticamente no Sporting como máximo goleador de segunda división con 24 tantos. Sí. Falando algún día con Teño a nota desa aquí, pero non podo coller ahora. Falando algún día con Quini, me ten comentado que se producía unha anécdota curiosa con vostede, que el quería, despois dos adestramentos, quedarse a perfeccionar o seu remate. Sí, quedamos. Entre vostedes cruzábanse apostas. Quedábamos os dous a rematar de cabeza, quedábamos Choruca en la bandera sentando en el pelota con Castro porteiro, e facíamos traballar desde la marinera.
facíamos apuestas a rematar de cabeza, claro, eu daquela estaba estupendamente ben. E daí, pues, creo que aprendeu ele, se fixo gran xorro, pero tiña, el quería sempre terminar un entrenamiento, mister, quedamos un poquito, pero bueno, quedamos, vamos, venga, quedamos. Pero a veces estábamos os 3 da tarde ainda no campo ainda. Sí, hombre, sí, fenomenal, fenomenal. Pois... Así daba gusto traballar, hombre, xente que quisiera aprender, coño, que para iso estamos, para iso estamos. No Sporting, a temporada seguinte, xa co equipo na primeira división, salvo sen maiores atrancos, e na seguinte, na que era a segunda temporada súa en primeira división, dimite tras un partido contra o Celta. Por qué? Exactamente, foi contra o Celta, sí, recordo, foi contra o Celta. Bueno, porque a xente houve un pouco de mal ambiente, viñanse observando cousas que non encaixaban, que o equipo que non respondía, vamos, con esa facilidade que tiña que responder como queríamos todos, ir de mediados para arriba, ainda un pouco, andaba cosa en decirse, había certos movimientos así entre unha directiva e para e tal. Dixo, nada, aí quedan, deixo o equipo en primeira división, me vou tranquilamente feliz e hasta luego, Pepe, e hai que tranquilos. E así o deixei. Comentaba Quini que nese partido contra o Celta, como o Sporting estaba na zona baixa da clasificación, loitando pola permanencia, sí, exactamente, ia gañando o Celta 0-2, e cando se producen os asubíos na súa contra, porque, según decía Quini, a xente creía que vostede tiña un precontrato asinado co Celta. Nada de eso. Basta que eu non fondo era celtista, porque fui celtista sempre, desde que tiñamos uso de razón aquí, o noso Celta nos chamaba sempre a atención. Era celtista, pero vamos, porque fora celtista non iba a regalar un partido ao Celta, libreme Dios. Hombre, depois, estando... Pero que a xente interpretou. Cando eu deixei o Celta, tamén o deixei, o Celta me dá esta temporada, logo depois viñen co Betis aquí a Vigo. E viñen o Betis a Vigo e ganei aquí, en Liga, e ganei aquí ao Celta por 1-0, gol, me acordo todo de Morán, que veo despois de marcar o gol, veo correndo a dedicarme ali ao banquillo. Eu dixen, fora, pero se non fagas eso, que espectáculo este, no? A dedicarme o gol a mí como que en revancha contra o Gijón. Sí, fora pois eso. Tardou pouco en atopar traballo porque o Zaragoza chama a súa porta e ali se vai. Moi ben, moi feliz ali, Zaragoza, 24 anos, moi felices ali, moi felices. Na súa segunda temporada, terceiros clasificados, o equipo xa empezaba a chamar a atención sobre todo polo xogo. Sí, entramos na UEFA, sí. Terceiro clasificado na segunda temporada. E era un equipo que acababa de ascender. Cando eu collín o Zaragoza, acababa de ascender. A primeiro ano. Quedamos de octavos. O segundo ano foi cando quedamos xa para clasificados para eso. Estuvemos tremendamente. O terceiro ano foi cando quedamos subcampeón de Liga. No ano 75 concretamente. E o equipo pasa a coñecer con o nome dos zaraguayos. Sí, había. É un equipo lexendario, xunto dos 5 magníficos cecais, o máis famoso na historia do Zaragoza, xunto dos 5 magníficos. Que destacaría daquele equipo? Pois destacaría que jugamos un fútbol tamén, que eu propoñía sempre, buscaba o fútbol de contragolpe. A mí me gustaba o fútbol de contragolpe, non o fútbol como este de toma, al pie, non, el fútbol é velocidade. Tiña unha base que eu estou en Inglaterra traballando co Cloterran. E ali saquei grandes consecuencias e aprendi grandes cosas. Unha das cosas é que quen inventaron o fútbol foron os ingleses. Os ingleses inventaron o fútbol para divertirse, pero para divertirse marcando goles, ali adiante e ali atrás. Era diversión. Eu poño de exemplo, por exemplo, de que vayas ver un partido de baloncesto é que non vexas que se estira, que non se chega a tirar ali. Entón, que viñen ver aquí, a ver como se pasa a pelota, hombre, por favor, o fútbol é igual, o fútbol ten que haber remates para que haya animación, para que haya saltos, para que haya aplausos, para que haya goles, que se busca son goles. Pero se empeza a mantener a posesión de balón, hombre, hai momentos que a mellor por tácticamente, sistema de eso, porque estás ganando, se faltan 5 minutos para terminar o partido, ganando por a mínima, oye, que sosteñas a pelota, capaz, incluso ya veñas para atrás de o portero, me parece bien, pero durante o partido que se esté xogando con eso, pero cando vamos tirar a gol, e a veces vexo partidos, coste que non quero censurar moito, pero vamos, estou aquí desahogando un pouco, vexo partidos que termina a primeira tiempo e non se ve tirar a gol, nada máis que un par de veces, hombre, por favor. Hai que buscar o gol, que a xente ven ao campo para aplaudir, para animarse, para levantarse do asiento, para gritar, para emocionarse. Pois a base do fútbol, gol. Eses zaraguayos, entre os que
había 4 xogadores paraguayos, Sí. paraguayos, Arrúa, Blanco, Arrúa, sí, Blanco, Diarte, Ocampos, pois Sí, mira. conseguen na súa cuarta temporada alcanzar a final de Copa Sí, vamos a final de Copa. contra o Atlético de Madrid. Exactamente, que perdemos 1-0 en Chamartín, perdemos 1-0 por gol de Gárate, de cabeza, de Gárate, un gol, 1-0, eso sí me quedó grabado para siempre. E bueno, do Zaragoza, que como dicíamos, Ali querían que quedara máis tempo ali, pero vamos, pensei que xeran 4 paradas, en fin, o Sevilla andaba ya por trás, facendo gestiones, e bueno, pois mira, 4 temporadas está ben, pomos Sevilla, vou cambiar de aire. Efectivamente, foi cando decidimos Sevilla. si ademais unha característica na súa carreira é que non está demasiado tempo nos clubes. No, hombre, xa son bastante, hai poucos entrenadores que hoxe duran tantos anos nun club, Eu, por exemplo, no Gijón estuve en 3 ou 4 anos tamén, no Zaragoza 4 anos, no Sevilla estuve en 3 anos, e voluntariamente me marchei, voluntariamente, porque me acordo do último partido, teño como anécdota, o último partido que xoguei dirixindo o Sevilla foi no campo do Sevilla, contra o Valencia, viña de entrenador Di Stéfano, viñan de xogar competición europea, e viñan ali xogar o último partido de Liga. Estaba o campo ali, había 80.000 almas ali no campo de Sevilla, e ali, desde que empezou o partido, hasta que terminó todo o partido, de hoxe me emociona falarlo. Carrega, sigue, la afición te lo pide. Carrega, sigue, la afición. Eu dixi que non colexaba voluntariamente, porque quería descansar, facía falta descansar. O Sevilla é o seu seguinte destino ao Zaragoza. Na primeira temporada súa no Sevilla fichanlle a Escota, que era un xogador que en Argentina era unha estrela. De feito, o Sevilla paga 25 millóns de pesetas daquela por Escota. E na segunda recuperan a un xogador emblemático dentro do que é o sevillismo agora, como é Biribiri. Biribiri, sí. Así viñera así, pero non cuajaron. Como era Biribiri? Un xogador era un morenito, el, bueno, sudafricano, ¿no? Sí, era moi simpático, moi agradable, moi decente, pero xa non era o Biribiri aquel que se conocera anteriormente, ¿no? Entonces, pois, xogou algo, pero non. E na súa terceira temporada fichanlle a Bertoni por 70 millóns de pesetas. Mi alma. O equipo chega a semifinais de Copa. Extremo dereito, sí, a semifinais de Copa. Pero o que me ten que comentar é o seguinte paso, porque vostede dice que se marcha a descansar, e viñen a descansar, exactamente. Apenas lle dan tempo, porque na segunda xornada da seguinte temporada chamo nada máis terceira ou cuarta jornada, nada máis e nada pero menos, claro, viñen para aquí para Llariz a descansar, que eu que quería era descansar, me hacía falta descansar, por todas esas cosas que tengo en fútbol, que hacía falta descanso, e viñen para Llariz sin pensar en a donde vou ir o ano, para Llariz viñen aquí a descansar, estando aquí en Llariz, pois un día, faltando eso, se empezaba a Liga, me iban 4 ou 5 partidos, resulta que me chama un señor que era Pepe León, o actual presidente do hoxe, porque o outro figura como presidente, pero é o dueño, ¿no? Pero o Pepe León é este. E me chama para solicitar a que me vaya a facer cargo do Betis, que andaba moi mal, andaba na cola, nos últimos partidos, o sea, 5, 6, 7 partidos levados. Andaba na cola e quedaba, ai, Dios mío, Pepe, que non podo ir, como vou, que me matan. Resulta que me veño de Sevilla diciendo que quero descansar, que veño a descansar, e agora aparezco no Betis, ai, Dios mío, eso é tremendo. Dice, non pasa nada, tal. Bueno, pues nada, me dixe, bueno, pues mira unha cosa, a verdade é que eu tamén aquí xa me estou aburrindo vendo o fútbol, pues está me pedindo o corpo xa, vamos botar 2 ou 3 días, esperando 2 ou 3 días, vou consultar, vou mirar a cousa, pensarlo, e depois xa veremos a ver o que facemos. Efectivamente, dixe 2 ou 3 días chamei a xente importante de Sevilla por teléfono, incluso directivos do Sevilla, e dice, pasa isto e isto, a verdade é que estou aquí aburrido xa, dice, nada, mister, nada, non se preocupe, non le va a pasar nada, primero, está la persona antes que nada, la persona está por delante antes que nada, y usted muy respetado aquí, no se preocupe, que no va a pasar nada, que lo vamos a hacer, va a venir para aquí, que lo vamos a hacer, pero que no le va a pasar nada, non tenga usted miedo de nada. Sí, bueno, pues me animé. E como recibiron en Sevilla cando foi por primeira vez? No Sánchez Pizjuán, refírome. Ai, sí, despois xa non me acordo, me respetaron, non sou, pero nadie se meteu comigo, de verdade, nadie se meteu comigo. No Betis está na primeira etapa 2 temporadas, onde o equipo fai un fútbol que ainda se lembra ali, un ano quedan quintos, outro ano quedan sextos. Teño uns titulares aquí na casa de un partido dices que foi xogar a Madrid, co Real Madrid, dice, el Betis reinventó el fútbol en Chamartín, letra grande, reinventó el fútbol en Chamartín.
non xogou o Betis daquela. Pois esas boas temporadas no Betis danlle a oportunidade de fichar polo Atlético de Madrid, un club que habitualmente soe ser caótico, pero daquela aínda moito máis porque na presidencia estaba Alfonso Cabeza. Exactamente, o doutor. Como foi a súa convivencia con ele? Bueno, pues moi ben, vamos ben a todas esas cosas, pero o que pasa é que tamén foi na época que apareceu Hugo Sánchez. Hugo Sánchez non se daba centrado en donde quería xogar, si bando por a izquierda ou por centro, exactamente. E estaban estas dudas e tal, e causa non funcionaba como tiña que funcionar, como eu quería que funcionara además o Atlético de Madrid, porque para mí o Atlético de Madrid era un equipo amigo. Para mí, entrenar o Atlético de Madrid era amigo, un milagro extraordinario. E traballando, pero había cousas, dificultades, e había, en fin, cousas que non me gustaron, e os 3 meses e medio, 4, non, sí. No, creo que fora por non sei, eu non me acordo. Sí, vostede sustituiu a García Trais. Exactamente, eu sustituí a García Trais, e García Trais quedou á espera de que me pasara, ou se traballa algo para que me pasara alguna cosa, estes convenientes que había, e efectivamente vi que non é cosa, que entonces de xeno, e fui bueno coñero tamén, García Trais. Eso era o que estaban esperando. Bueno, eu dixeron, viñeme tranquilo, e foi antes de Madrid. Saelle o Elche, que estaba daquela na segunda división, onde están prácticamente durante 13 xornadas sen perder un partido. Co Elche, marcha o Elche, durante 13 xornadas, creo que o primeiro partido que perden é na 14ª xornada en Vitoria, o equipo xa se dá por seguro na primeira división, incluso no torneo Festa de Elche empatan co Real Madrid. Finalmente non acaba ascendendo co Elche, acabou sustituindo Cayetano Ré, e acaba nun dos seus soños, que era adestrar ao Celta. E co Celta, pois quédase un punto do ascenso. Non, co Celta non botei toda a temporada. Tamén dimitira lá por mes de marzo, cosas así. Por época de San José, por mes de marzo aproximadamente. Tamén vi as cosas que non podía facer o que eu quería, chegar a onde quería chegar, e non é personalidade, entonces deixeno. Por que? As cosas non funcionaban ben, entonces funcionou voluntariamente que te diga a cosa. Eu quero descansar, dimito, fuera, non pasa nada. Iso que fora a etapa máis triste igual. Sí, foi triste porque realmente son celtista, o Celta quería o mellor po Celta, e naturalmente me gustaría haber ascendido co Celta e estar no Celta moitos anos, porque ainda sigo tendo ese gran cariño, que a prueba evidente que con frecuencia me vou a Vigo a ver os partidos e me boto uns días ali en Vigo, que teño un domicilio ali tamén, entón me boto uns días, pero aproveitando para ver partidos do Celta. Pero bueno, non foi tampouco unha ruptura traumática, non, porque logo despois me chamar o Betis. Despois marchei o Betis, efectivamente, viño co Betis xogar aquí, e ganei o partido aquí en Balaídos. Ganei o partido e, como digo, marcar o gol por 1-0, marcar o Morán o gol, e viñera a dedicarme ali ao banquillo, por favor. Pois despois marcha o Figueres, está ali tamén uns meses que chegou a sustituir a Mané, o que fora logo técnico do Alavés, entre outros, e está 2 anos sen facer nada, prácticamente xa tiña o fútbol esquecido, e non chamar o Ourense, quen lle di que non o equipo da súa provincia? No, o Ourense viñeme xa para aquí, para Galicia, para seguir sentando xa por aquí, entonces como daquelo presidente que estaba ali de presidente, pois me pediu, en fin, axuda, que colaborara con ele, xa tal, estuve colaborando un pouco con ele, pero houve un momento que o entrenador tamén dimitiu, que era, non sei se era Mateo, Tomé, dimitira, non votaran, dimitira, entonces quedouse sin entrenador. Estaba o equipo en postos de descenso, además. Sí, estaba exactamente, e dixen ao presidente, dice o presidente, que facemos, Luís? Que facemos? Non sei que vamos a facer. Chico, agora votaron a Mao para isto, a verdade é que non me gustaba sentarme no banquillo do Ourense, porque non me gustaba, porque podía pasar cualquier cosa e que alguén con ese me dixera cualquier tontería, pues la verdade que non. Dixe, bueno, pues mira, vamos a votar valor. Si non quero saber nada de nada, o dinheiro o guardo yo por tus fillos, nada de nada, non quero saber. Os partidos que quedan, bueno, poñer o equipo, vamos a ver se o sacamos. Efectivamente, collín, entrenei o equipo, sacamos o equipo, volveu quedar na segunda, sin cobrar un duro. E vostede, según me manifestou... E logo despois, terminou a temporada, renovouse a directiva ou algo así, non sei que pasou, total, que veo a nova directiva e se te visto, non me acuerdo. Pero durante a temporada creo que a situación chegou a ser tan tensa en determinados momentos que lle dixo usted ao presidente: si o chego a saber, non o collo. Pues non sei, non me acordo deso, que estaba sufrindo moitísimo. Sí, pues pode ser que sí. Na época esa que despois collín, non? Sí. Na época sí.
Pero bueno, pero terminó esa temporada e hasta E xa non lle quedaron ganas de volver, nin de coller outro equipo. porque tampouco me fixeron oferta ninguna ni nada, dixi, bueno, pues nada, me vou para casa e terminei. Eu quixera, me gustaba que eu viñen, a verdade é que viñen ao fútbol gallego, viñen para Galicia, cando deixei o fútbol realmente, viñen para Galicia, viñen, decía moita xente que me decía, pero mister, onde va, pero mister, porque deja que voy para mi tierra, voy a poner al servicio de los míos todos mis conocimientos y toda mi experiencia, voy a poner al favor del fútbol gallego. Bueno, pois Luis, aquí a Galicia e Galicia. Foi unha honra para nós repasar con vostede toda a súa traxectoria, pero antes de rematar, gustaríame que fixera unha cousa. Usted foi coñecido dentro do fútbol por unha cuestión, aparte do seu fútbol, por unha historia moi concreta, por como asubiaba. Ah, sí. Era bien, sí. Pódenos facer unha réplica da intensidade porque daquela estábamos dentro dos banquillos, se non podías levantarte nin podías xirar, daquela non se podía porque ademais foi modelo para posteriores adestradores, entre eles o último que eu lembro que asubiaba como a usted era Fran Reich. Ah, sí, non sei. Como facía? Y ya los oía el ritmo, esto, otro, alguna cosa que le daba. Pues como decía Luis, para nosotros con esto, sí, a base de... Fue una honra repasar. Pues nada, pues encantadísimo y muy agradecido, además, que os recordara desde mí, cuando estuve aquí, pues, se me ha abandonado, olvidado. Ahora, mucha gente por ahí adentro sí me siguen reconociendo, me siguen llamando por teléfono a veces, en fin, hablando conmigo, muy bien, me mandan periódicos donde me nombran, donde me siguen nombrando, pues, en fin, pues os traballos pues siguen, de vez en cuando salen a relucir, naturalmente. Pues moitas gracias, Luis. Vale, gracias a vosotros, moi agradecido. Vale, estupendo. Everybody hurts sometimes. Sometimes everything is wrong.